Ola camiñantes, quen me iba a decir a min fai un montón de anos, cando era o máis novo, que viña con os compañeros por aquí e sempre lle daban un pouco zurro ao coche, que eu non tiña nin carné. E aquí hai un relieve, entón viñas co coche, que está a carretera bella, e entón o coche facía vas así con un suspiro. Bueno, pois con ese suspiro estamos sobre este río Ulla, e aquí confrontan o Concello de Monterroso, que xa o vimos, para a dereita miña, e para a esquerda, antes de Ulla, que nos depara cousas interesantes. Imos e vamos a camiñar. Vide comigo, é interesante. Bueno, pois isto é nada máis, é nada menos que a Torre de Amarante. É unha torre da lá do século XII, XIII aproximadamente. É unha torre da que, bueno, pois para non liarnos cos anos e coa xente que pasou por aquí, pois toda a xente que nos vedes a través da canle internet e todo eso, ou podéis ver no blog da Deputación, do que chame logo ti, onde ve sendo, pois veréis aí que vos narro o que é este castillo, a historia, e un pouquiño máis, porque é biografía bastante completa. Vamos a seguir o camiño porque hoxe é interesante. Bueno, camiñantes, hoxe os meus compañeiros e eu intentamos subir aquí arriba, mostrarvos o que é o Monte Farelo. Hai uns petroglifos que me gustaría a min, que aí hai o que se chama, é coñecido, bueno, pois é un equinoccio, que é o que marca o solsticio do verán e do inverno. En este monte é onde limita os concellos de Antas de Ulla co concello de Lalín, que curiosamente foi este fin de semana a festa do cocido. Pois teño que darvos as gracias un día máis por estar con nós, e o que vos digo sempre, vémonos no seguinte camiño, eso sí, facendo un apuntamento. O programa de hoxe quizás sea un pouco máis corto, pero foi intenso. Vémonos no seguinte camiño.